Boas tardes teñan ustedes. Hoxe vamos a representar unha obra de Jesús Campos García, unha obra que se escribeu no 1974. Este autor critica a sociedade donde o individuo deixa de ser el mesmo. No Se Vos Teatro representa esta obra cos actores que van a representar a Manuela María Carmen Crespo, a Xosé Antonio Lois, Manoli Mela Escalante, Aurelia Estrella Ponte, Pedro José Ramón García, a avoa Carmen Pérez, o avó Manuel, Doña Encarna Isabel Ochoa e Marianito Diego Portela, xa se me había olvidado. Queremos dar as gracias a todos por un ano máis estar aquí. Esperemos que vos guste esta representación. É unha representación donde fai reflexionar o individuo, porque esta crítica actualmente, despois de tantos anos, sigue existindo. Moitas gracias. ¿Quieres espabilar? A ver, home, apura. Ai, agarra. Pero que faz? Non se pode contar contigo para nada, eh? A ver, home, que me esbara. Onde deixo a pala? Nin que me dis, deixa por aí onde sexa. Dijo por non manchar. Xa limparei eu. Veña. Agarra que che boto unha man. No, pero con ánimo, eh? Comemos xa. Oi, papá, non me quenta a cabeza, eh? Que teño fame. Primeiro tenemos que arranxar o da súa neta, non? Veña, imos con ela así. E fago que podo, eh? Xa se ve. Ademais, vouche dicir que non estou mentalizado. Que non estás mentalizado? Vale. Veña, imos con ela para a cama. Pesa como un murto. Non digas ordinarieces, que te escoita papá e despois repite todo cando veñen as visitas. Eu o único que repito é que teño fame. Pero cala a boca, non me rajas. Que aínda non almorzamos. Ai, non almorzamos nin cearemos a este paso, papá. E Pedro sin vir. Que máis dará? No, mesmo non é, eh? Porque se tiéramos salido xuntos dos do supermercado. Ademais, estas cousas así urxentes é mellor facelas sin chamar a atención. E Pedro estaba demasiado impaciente. Claro, porque Pedro ten as súas conviccións. Claro, como non ten que pagar, pode se permitir ter comisións. En cambio, ti... Un momento, Eu tamén as teño. Faltaría máis. E se non as uso cousa miña, Pero telas sí que as teño. Ademais, as miñas comisións consisten precisamente en eso, en non ter comisións. Xa. E ti crees que este é o sitio de deixar a pá? Ya, dixeste que deixaron fora, non? Home, sí. Pero en riba das tumbas que limpei o xa mañán. Bueno, por un día que non limpies... Pero hoxe non é un día calquera, Porque hoxe imos ter visita. Eu non quero andar despois na boca da língua da xente, oíchesme? O que me faltaba. Porque sabías que íbamos ter visita, non tirás a facer de muros. A ver se che vou a ter que ler o silabario. Mira, a mí non me compliquedes, Que non te compliquemos. Mira, Xosé, as cousas hai nas que facer como Deus manda, Ai, sí. E pódese saber como manda Deus? Dende logo non como ti pretendías. Así a pá e listo, no medio do campo, sin máis ni máis. Mais limpio, non sei, pero máis natural. Xa, como os animais. Menos mal que estaba ali Pedro, e supo sin poñer, que se fora por ti... Ah, non é nada. Mira, estándoles conformes, ademais todo o mundo fai así.
todo o mundo non. 4 artistas que salen na televisión. Manuela. Que raro que era usted. Podía xugar con Manoli. Mire, a Manoli ni me la toque. O eu. Entón que fago? Mire, papá, non me rompa a cabeciña, Que, por que non sabéis vos en cuarto a estudiar a tabla dos 5? Que sea las 6, hombre. Pois a dos 7. Esa chupada, la teño chupada. 7 7 por 7? 49. Que? É o teorema de Pitágoras. Sabe o teorema de Pitágoras? Eso no ven en meu libro. Entendes? Vaya po seu cuarto e estudie todo o que ven no seu libro, Os conxuntos. Que conxunto? Non sabe lo que son os conxuntos. Ai, Xosé, como lle fagas Que caso a me papá vai sabe. talearse, non xa verás. Váyase po cuarto. Porfa, Pamela, porfa. Nin porfa ni nada, papá, que estamos de loito, usted non ve. Pero ainda. Ou, ainda é malo que nos queda, porque Se se... llevar máis de 2